a título introductorio, ou a tua disposición, ou preguntas da... Como falábamos nos anteriores faladoiros, ainda que os faladoiros xiran en torno a montes e a lei de implantación de iniciativas empresariais, é inabarcable tanto a lei de montes como a lei de iniciativas empresariais poder tratar todos e cada un dos aspectos que teñen e como se interrelacionan entre sí. Quedarán temas, por suposto, pendentes, pero xa que o comparacente de hoxe ten unha maior especialización e máis experiencia, está agora mesmo ligado ao debate en materia forestal, vamos a iniciar por este tema, se cada vez deixamos para o final unha pregunta puntual da lei de implantación empresarial. En materia de montes, unha das cousas que está facendo esta comisión, aparte destas medidas inmediatas, digamos, de urxencia, é planificar a longo prazo un novo plan forestal de Galicia. O plan forestal actual, vixente, aprobouse en 1992 e tiña unha vixencia de 40 anos. Levamos ese plan forestal 25 anos de vixencia, quedarían ainda outros 15 anos. O Consello de Contas dixo aí ano medio que ese plan forestal non se está a cumprir. A pregunta inicial podría ser: estades elaborando, debatindo un novo plan forestal. É necesario que ainda quedaban 15 anos do anterior ou bastaría con cumplir o anterior? Por que é necesario un novo plan forestal en Galicia? Ben, vamos a ver, temos que facer unha precisión, non? O plan forestal o que marca é a senda hacia onde ten que ir o forestal, o monte. Eu quero falar aquí non só de forestal, senón de monte, porque o plan forestal, o borrador de plan forestal, plantexa un monte multifuncional, é dicir, non só madeira, senón que tamén castaños, cogumelos, toda unha serie de ámbitos diferentes da madeira. Por lo tanto, ese é un plantexamento. Despois, o plan forestal do 92, o que facía era, dixemos, podíamos falar casi con unha serie de recomendacións, porque non tiña carácter vinculante. O que se pretende agora é facer esa revisión e, de alguna forma, darlle xeito vinculante ao novo plan forestal, que actualmente está en fase de tramitación. O que íbamos facer, igual que nas faladoiros previos, ide levantando a man sen ningún problema para preguntar cando teñades alguna pregunta puntual do que estamos falando. Eu vou ir facendo preguntas mentre non haxa vosas, pero se tedes alguna pregunta que formular, levantade a man e vamos ir tanto intercalar preguntas vosas e preguntas miñas para intentar facer o máis ameno posible. Entón, se sobre os temas que vamos avanzando xa tedes alguna pregunta, adiante. Por aí, agora mesmo hai unha pregunta. Adiante. A ver, eu quería facerche unha pregunta no sentido de que unha das reivindicacións, bueno, dúas das reivindicacións máis importantes que levan a cabo as comunidades de montes desde hai moitos anos é o recoñecemento da propiedade comunitaria e a exigencia de unha fiscalidade específica para as comunidades de montes. Entón a pregunta é: como é posible que o PP gobernando en Galiza e gobernando no Estado non é quen de dar solución a esta cuestión? Ben, vamos a ver, as comunidades de montes son os montes veciñais, son montes de titularidade colectiva e privada. É dicir, podemos entrar nunha disquisición xurídica sobre a configuración, pero se vamos ás características, o realmente importante das comunidades de montes é que non se lle podan quitar os propietarios, que son os vecinos. E iso ven marcado polas tres Is, que é imprescriptibilidade, inalienabilidade e inembargabilidade. É dicir, non se pode vender ou non se pode coller ao monte veciñal. Iso está recollido na Lei 13/89, que regula as comunidades de montes. Eu penso que, no punto de vista xurídico, a protección da propiedade colectiva dos montes comunais está fora de toda dúbida. Ten plantexado no Parlamento varias veces esta iniciativa, pero o que lle digo tamén a xente que os grupos parlamentarios que plantexa é que se hai algún informe jurídico que poña en dúbida eso, nós estamos abertos a recollerlo, pero ningún experto no ámbito xurídico estuvo, por exemplo, un catedrático da USC que se preguntou especificamente este tema, está recollido na comisión, que dixo que non hai ninguna dúbida de que coa legislación actual as comunidades de montes están totalmente protegidas e teñen carácter colectivo. En canto á configuración ou á fiscalidade, eu che vou dar a miña opinión clara, vamos a ver. As comunidades de montes son un elemento esencial para mellorar o monte de Galicia, pero por unha razón de puro sentido común e de pura lógica. Son
grandes propietarios nun país minifundista. É dicir, estamos a falar de 2.800 comunidades de montes que son propietarias de 700.000 hectáreas. Por tanto, dentro da dificultade que temos na ordenación do territorio, da dificultade de coñecer os titulares dos montes, as comunidades de montes teñen a ventaxa de que se sabe cal é o seu terreno, ainda que hai algunhas que están, dixéramos, con problemas de deslinde, pero é fácil identificar a súa finca, dixéramos, son poucos en términos do que antes falábamos de parcelas catastrais e, ademais, son grandes propietarios, porque as comunidades de montes teñen unha superficie media en Galicia de 250 hectáreas. Por tanto, para mí é un instrumento fundamental e probablemente para animar o traballo das comunidades de montes se adquira unha fiscalidade específica. En parte, creo que estas dúas preguntas viñan por os dous ponentes que pasaron por aquí nas semanas previas. Luis Villares, o portavoz de Marea, propuxo un novo tipo de propiedade a medio camiño entre a propiedade pública e a privada colectiva, que é a das comunidades de montes actuais, unha nova propiedade veciñal. Se explicaxe aquí a situación legal actual. A outra proposta que fixo Ana Pontón, a portavoz do BNG, era a posibilidade de establecer unha fiscalidade verde sobre o monte, de xeito que parte dos beneficios que dese o monte servisen a través desa fiscalidade verde para pagar os custos que nos xera a todos os galegos manter o monte, o sistema de extinción de incendios. Quería preguntarche que te parece esta proposta. Vamos a ver, cualquier solución en relación coa situación do monte, coa situación dos incendios, é sempre benvida. Eu que benvide, eu digo que teríamos que facer un plantexamento máis en concreto do tema, porque temos que darnos conta de que a propiedade do monte ten consigo, como antes decía, obrigas e ten tamén dereitos, non? De alguna forma podemos plantexar que hai xente que sin ser propietaria do monte disfruta tamén do monte, non? Entón, de alguna maneira teríamos que buscar a fórmula de combinar todo eso, non? Pero máis que por o tema da fiscalidade das axudas, que tamén, non? O que temos que intentar é xerar, na miña opinión, actividade dentro do que é o rural no seu conxunto e sería tamén o monte, por suposto. Un pouco na liña do que poñemos aquí encima da mesa da importancia que pode ter o sector forestal en determinados ámbitos de Galicia. Insisto, levantade a man e vou intentar intercalar as preguntas. Nesa liña de facer o monte rendible que defendes, en parte, un dos argumentos para que algo sexa rendible, que sempre se di, é o da seguridade xurídica, a estabilidade na normativa. Un das propostas, un dos cambios que mencionaches antes era o das franxas de protección fronte aos incendios. Veñen cambiando moito nos últimos anos. A Lei de Montes en sí, aprobada actual, vixente, é de 2012, e nestes 6 anos cambiou 6 veces en 6 anos. Axuda esa seguridade, iso a seguridade xurídica, pode repercutir iso en que os montes non sexan tan rendibles como podería, e logo, que podemos facer para chegar a un pacto de país e manter estable ao longo do tempo esa legislación para que sexa máis seguro e, por lo tanto, máis rendible o monte? Vamos a ver, a seguridade jurídica é imprescindible en cualquier ámbito do noso desenvolvemento, non? Que necesitamos ter seguridade jurídica. O tema das franxas. A ver, porque claro, aquí se pode dicir que non se limpia responsabilidade de quen. O tema das franxas é un tema complicado pola seguinte razón. Estamos a falar en Galicia de 32.000 núcleos de población. Estamos a falar de que alrededor de cada núcleo de población a lei establece unha franxa de seguridade de 50 metros. Eu tamén vos digo aquí, vamos a ver, aquí discutiuse no Parlamento e diría algún grupo parlamentario que di que non ten que ser 50, ten que ser 100. Bueno, aí poderíamos precisar, non? E vou concretar, quero dicir, a franxa de seguridade non é da Lei 7/2012. A franxa de seguridade é creada na época en que gobernaba o Partido Socialista e o Bloque do 2007. É unha boa medida, non se quitou polo Partido Popular. Estableceuse unha franxa ao redor dun núcleo de poboación onde debería de facerse un control da biomasa, debería de estar limpio, non? E se sinalaba naquela lei, ao principio, 100 metros. Pero o problema era desde onde se contaban esos 100 metros. Para entender enseguida. Non había precisado onde empezaba a contar o cero, onde estaba o cero, non?
Que fai a Lei 7/2012, por eso se modifica? Precisa de onde se empeza a contar. É certo que baixa de 100 a 50, pero di, e aquí se hai xente que conozca a delimitación dos núcleos de población entenderá o que vou a explicar agora, di que se empeza a contar dende o perímetro do núcleo urbano do suelo rural, o cual, aínda que se baixa de 100 a 50 metros, en moitos casos é máis distancia que a que había antes. Porque se antes se contaba desde as casas aos 100 metros e agora se conta desde o perímetro do núcleo do suelo urbano do suelo urbano do núcleo rural, estamos a falar de máis distancia en moitos casos, non? En todo caso, se se conseguira que houbera limpios 50 metros ao redor de todos os núcleos de población de Galicia, que entenderes comigo, xa teríamos unha parte moi importante do problema. Eu penso que a discusión non son 50 ou 100, eu penso que a discusión ou o reto é conseguir limpiar esos 50 metros, non? Ben, a partir de aí, a lei do 2007 establece que para limpiar iso, a obligación é dos propietarios. Xa vos digo aquí que un dos problemas é que hai moitos propietarios que non se poden localizar. Se alguén ten aquí responsabilidades municipais, entenderá do que estou falando, porque cando nos poñemos a intentar facer algo, hai que encontrar esos propietarios. E se os propietarios non limpian, a execución subsidiaria, é dicir, que ten que limpiar, é os concellos. Claro, isto supón unha carga económica importante para os concellos, unha carga administrativa tamén importante. Por lo tanto, estamos ante un problema difícil de resolver. Ademais, o que falabas antes de seguridade jurídica, o que se estaba vendo é que había pouca seguridade jurídica para que os concellos puderan entrar nesa frase de seguridade. Tamén me explico. Estou explicando un pouco todas as modificacións que o que tratan é de chegar ao final, que é o que ahora se colleu nesta última lei de medidas. Había casos nos que unha finca que aparentemente non tiña propietario non limpiaba, pero cando o concello aparecía coa máquina para pasar a desbrozadora, o propietario aparecía e non só aparecía, sino que denunciaba o alcalde. E algún alcalde ten un problema judicial por estas cuestións. Entón, o que se fai na lei de acompañamento deste ano, que además faise, quero decir aquí, quero neste sentido felicitarme como político, faise co consenso de todos os grupos parlamentarios nesta parte, todos votamos a favor. O que se fai é dotar de seguridade jurídica aos concellos para que poidan entrar nesas fincas a limpiar se os seus propietarios non limpian. Entón, agora temos, dixéramos, os instrumentos para intentar facer eso, ainda que digo aquí, tamén con claridade, que ainda que haxa moita voluntad por parte dos concellos e por parte dos alcaldes, sigue sendo un tema complicado, fundamentalmente pola gran cantidade de fincas que teñen propietario difícil de localizar. Eu vos vou dar un dato empírico. Na miña zona, que eu son do Ribeiro, con algún alcalde que fixemos o dato, hai 3 ou 4 núcleos de población nos que o fixemos, e o 60% das parcelas que están na frase de seguridade non se dá localizado o propietario. O 60%. Tanto é un problema complicado de resolver, pero bueno, estamos aí traballando nesa finalidade. Despois, eu tamén me gustaría que fixéramos outra reflexión, defendendo que temos que ser capaces de parar os incendios nos núcleos de población, que é realmente importante. O demais é moi importante tamén, para que evitar mortes e cousas como pasaron aquí este ano coa vaga de lumes, non? Algún de vos ten idea do que costa desbrozar alrededor 50 metros de 32.000 núcleos de población? Eu vos fago unha estimación, non chega a 100 millóns de euros o ano. É dicir, nós podemos asumir como país ese costo. Tenemos que pensar, e iso é o que se está traballando, que nesas franxas agora haberá que limpiar, pero despois tenemos que darlle o que sempre tuvo, que é algunha actividade aí. Actividade agrícola, actividade gandeira, árboles frutales, algo se ten que facer nesas franxas, que por certo, é seguro que aquí tamén na miña comarca son as zonas máis ricas, as que están alrededor das aldeas. Entón, aí a idea é, con esta nova legislación, entrar e tratar de alguma forma de coñecer as fincas e poñelas en producción, ou intentar que se poñan en producción. Aí temos que colaborar todos, a administración local, temos que colaborar tamén en da Xunta e, por suposto, tamén os propietarios e a xente que este disposta a utilizar esas fincas. Ben, animados con alguna pregunta máis do público. Non? Sigo eu? É unha pequena aclaración, é unha pequena, moi simple. Entendía que a faixa de 50 metros de núcleo de población é para non plantar, por exemplo, eucaliptos. É así? Porque como falas de limpiar, de desbrozar,
Que pasa? Que eu podo plantar a carón dunha casa eucaliptos No. e despois desbrozo. No, Teño desbrozado, preciso eso. Vale. Porque iso tamén cambiou moito. Ademais, gracias pola aclaración que, vamos a ver, ahora mismo, coa última legislación que temos encima da mesa, que é a que está vigente, de 0 a 50 metros dende o perímetro do núcleo de poboación, que xa che digo que é bastante máis que os 100 metros en moitos casos, as casas, non se pode plantar ningún árbol. Ningún árbol. Nin eucaliptos, nin frondosas, nin piñeiros, nin nada. O cual estamos para claro, un cambio importante. Antes, dixéramos que había a posibilidad de plantar na franxa que iba de 30 a 50 metros, unhas separacións. Pero ahora, despois da bala de luz, eliminouse por completo a posibilidad de plantación nesa franxa. Entón xa a seguinte xa está. Resulta que na franxa hai eucaliptos, certiña de casas. Que capacidade hai para limpar, para sacar esos eucaliptos que están nesa franxa, hoxe en día non se chama de protección, por tanto de seguridade ou ilegal. Vamos a poñerle que os eucaliptos están na tua finca, por poñer un ejemplo. Pues sí, na miña. Entonces, o que tes ti obligación é de cortar esos eucaliptos e sacarlos de aí, desa franxa. Se ti non o faz antes do 31 de maio deste ano, 2018, o que va a chegarche é unha notificación, debería chegarche unha notificación do Concello advertíndoche de que tes que proceder a cortar ese eucalipto, ou eucaliptos. E se non o faz ti, vai non facer o Concello. E che vai pasar aquí o coste da corta toda. É o que sone amenazador e o que pon a legislación. De todas formas, tamén vos quero decir unha cousa. Vamos a ver, isto que vos estou dicindo aquí non é ninguna novedade. Isto que vos estou dicindo aquí é o que rixe en Galicia dentro do ano 2007. Dicías, dabas agora unha cifra, unha estimación, evidentemente, moi por arriba, moi aproximada, 100 millóns de euros costaría limpar todas as franxas de protección de todos os núcleos país de Galicia, unha estimación moi por arriba. Pero lembrame esa cifra de 100 millóns de euros a cifra que vimos gastando todos os anos en protección fronte aos incendios, sexa en extinción, puramente extinción, ou tamén cortas preventivas fronte aos incendios e demais. Curiosamente gastamos 100 millóns en loita contra a lume, no sentido máis amplo, e só 50 millóns en ordenación forestal. Estas cifras das o Consello de Contas de Galicia, no informe de INDAEA no medio. 100 millóns en loita contra o lume, 50 en ordenación forestal. Pero o Plan Forestal de Galicia, por 2022, o que prevía era xusto ao revés, que se destinara de todo o que se gastara en políticas forestais o 87% a ordenación das producións forestais e o 13% a loita contra o lume. Como chegamos a esta situación e que podemos facer para revertilo? Se precisamente o que dice que desbrozar todas as franxas pode custar tanto, non podemos compensar en parte estes 100 millóns que xa gastamos en loita contra o lume? Sí, vamos a ver, eu penso que todos nos gustaría que se gastara moito menos en loita contra o lume, pero o que non podemos facer é desmantelar a loita contra o lume porque é unha realidade que temos encima. Imagínate, se o que aconteceu en outubro este ano, pues, estuviéramos sin servicio de prevención e extinción de incendios, non? Vamos a ver, temos que traballar, a prevención non é dicir vamos a traballar en prevención, sino que temos que traballar en revertir a situación, non? E revertir a situación significa introducir reformas estruturais que afecten a todo o lugar, non? Nese sentido se está traballando na Comisión, non? Temos un problema de moitísima dificultade que é a estrutura da propiedade en Galicia, que iso nos dificulta poder traballar, porque nós poderíamos decir, vamos a ver, o millor cortafuegos, pois imagínate, na zona do Rosal poden ser os viñedos, porque pode ser unha forma, dixéramos, a actividade agrogandeira pode ser un cortafuegos. A ganadería en extensivo, dende logo, pode ser outra das medidas que pode facer en ese ámbito, pero primeiro temos que ser capaces de actuar no ámbito da estrutura da propiedade. Porque as dúas claves que poden mellorar, na nosa opinión, na miña opinión, a loita contra o lume é, por un lado, a ordenación forestal dentro do monte, a ordenación do territorio, poner a ordenación do territorio, e para iso temos que ser capaces de darlle a quen queira estar no monte, quen queira ter unha actividade ordenada no monte, a superficie suficiente. O cual aí temos que traballar en figuras que permitan agrupar propiedade dentro do monte. Entón, eu che diría que as dúas
grandes loitas que temos que facer polo que está vendo na comisión, polo que nos din tamén os expertos que é o problema fundamental, é conseguir que haxa algunha fórmula de agrupar as propiedades sin que isto signifique que nadie perdamos a propiedade, porque pode ser agrupando o uso e mantendo a propiedade. Por exemplo, no norte de Lugo, as asociacións forestais o que fan é agruparse para as cortas e para as plantacións, pero manteñen todos a propiedade, non? E sería, por exemplo, tamén a filosofía da SOFRO, que se mantén a propiedade, pero o que se fai é agrupar a gestión, non? Se pode falar de diferentes fórmulas. E a partir de aí, tendo esa superficie máis ampla, o que se trataría de mellorar a xestión. Porque hai outra cousa tamén, que lo digo con claridade, que nos din todos os expertos, que non é unha cuestión de especies arbóreas. Isto mellor pode romper algún paradigma, algún estereotipo dos que temos, non? Non é unha cuestión de que unha especie haga moito máis ca outra, sino que é unha cuestión do que hai debaixo de cada un deses bosques, non? Que se está ben xestionado un monte, pois, por exemplo, do eucalipto de Piñeiro, non ten por que arder con tanta virulencia, o problema é se está sin xestionar debaixo, non? Para que vos falades unha idea, vos sinalo como anécdota, hai un estudio de Lourizán que analiza cale, según o tipo de planta, cale a que ten máis capacidade ignífuga, non? E todos poderíamos aquí decir, máis capacidade que máis, non? E a que máis ten, que é a matogueira, sen ninguna dúbida, son as xestas de 5 metros de altura, teñen un medido todo, son as xestas de 5 metros de altura, o que máis capacidade de expansión ten do incendio. Por lo tanto, eu che diría, para mí moi importante, ordenar moito máis o monte, pero isto conleva tamén ordenar moito máis o territorio, e buscar fórmulas que agrupen a propietarios sin perder, non ten por que ser perder a propiedade, ou se están dispostos a perder tamén se pode parar, pero buscar fórmulas que agrupen para mellorar ese sistema. Mencionabas antes unha aclaración simplemente, dicías antes e agora volvías a falar de Lugo. A que a metade das cortas de todo o Estado producese en Lugo, significa en canto a cortas individuais ou en canto a extensión? Quero dicir, porque hai moitas cortas pequenas en Lugo ou é así realmente relevante as cortas en Lugo? Sí, vamos a ver, son a mitad de las cortas, de todas as solicitudes que están de corta e de... E non é porque sexan cortas moi pequenas e por iso hai moitas máis cortas. Date conta que estamos a falar que non somos o 50% da produción forestal de España, pero que Lugo é o 25% da produción forestal de España, non de Galicia. Vale, é unha aclaración. Veña, alguna pregunta máis? Sí, bueno, eu desde que acabou a súa presentación vexo esa diapositiva que é a máis optimista de toda a súa presentación. Quero volver un pouco para atrás. Sí, aquelas que falaba de a cantidad de fincas de propietarios coñecido, que é unha cosa realmente impresionante. Cal é a súa opinión de que por que non se coñecen os propietarios? E que hai para pensado, realmente porque non están, ou teñen 130 anos, para cambiar eso, a despoboación tremenda que ten o rural. Era 30, porque faleceu no 1970 anos, 40 anos. Mira, vamos a ver, primeiro, é un problema, dixéramos, propio de Galicia polo sistema de herdanza que temos aquí, que favorece moitísimo o infundido. Non vou entrar aquí no análise das causas, pero o que sí é certo é que temos unha dificultade de identificación dos propietarios. Eu non vou criticar aquí o catastro, non vou dicir que o catastro máis que o catastro é unha catástrofe, pero o que sí digo é que a primeira provincia de España en parcelas catastrais é Ourense, e a segunda é Lugo. Estamos a falar un tema complicado, porque sei seguro que aquí habrá moita xente que ten ido ao catastro e ten tido problemas para cambiar a tal. É un tema complicado. Que temos que facer aquí? Temos que poñer en marcha a legislación que xa temos. Se non aparece o propietario dunha finca, hai a posibilidade de abrir un proceso de investigación, no que ao final dese proceso de investigación a finca pasa a ser titularidade pública. Con isto non estou falando de expropiar a nadie, o que estou falando é que se temos fincas que teñen unhas obrigas e o propietario, cando falamos ou lle falamos que esas obrigas non aparecen, esa finca tenemos que facer algo con ela, entre outras cousas porque dificulta moitísimo a posibilidade de que vos decía antes, non? De conseguir superficie suficiente para que poda haber unha explotación rentible, non? Entón, aí a filosofía, o que se está traballando é utilizar un instrumento que xa temos e que tamén foi creado polo bipartito, pero que é un bo instrumento que nós mantemos na legislación, que é o Banco de Terras. A través do Banco de Terras, como axencia pública,
o que pretendemos é que estas terras que están abandonadas e sin dueño localizable que se poidan mobilizar e poñer a disposición de xente que as queira traballar, que queira facer aí unha actividade. Eu vou ser claro neste tema económica rendible. Non estamos a falar de coller as fincas de pequenos propietarios para darllas a grandes empresas, non é iso. É que se, por exemplo, hai unha bodega no Rosal que necesita 15 hectáreas nunha zona na que estas parcelas abandonadas que non están poñendo en traballo e que non se consigue localizar o propietario, pois que a través do banco de terras, digo 15, como podría dicir 5, ou se non é unha bodega son 5 viticultores, que se pode acceder a esos viticultores para que poden poñelas en explotación. Bueno, me expresei mal, porque me contestou unha cosa que non é que eu quería. O que me refería... Non, claro, me expresei mal. O problema de que non se coñezan os donos, porque os donos moitísimos morreron, ou os seus herdeiros están en América, pero está claro que hai 50 anos esas fincas tiñan dono conocido e aparte que ninguén movera un marco. O que pasa que a xente, pouco a pouco, foi deixando as aldeas, foi morrendo, foi marchando para Vigo, entón eu vou moito pola zona de Celanova, que non é tan rica como Ribeiro. Está moi abandonada. Sí, ali dá máis patacas moi boas, un pouco, entón, bueno, eu vou moito por unha aldea, que me naceu o meu sogro, cando me casei, pois había como 50 persoas ali. Hoxe, hai un vecino digo un home, de 72 anos, o único habitante desa aldea, que cando el morre, que está moi mal de saúde, aí se cae todo. Porque a xente marcha realmente que non teñen atractivo ningún. A mí deixa unha terra, un monte, ni se preocupa saber ni onde está, xa ninguén sabe onde están os marcos non é unha pedriña unha esquina, non un marco grande, é unha pedriña que todo mundo sabía que esa pedra era o marco. Quero saber non é que mecanismos legales se fai para identificar o dono da finca, non, que se está a facer, o que se planea a facer para que o campo non quede despoblado. Por exemplo, nesta zona, hai 3 ou 4 anos, en Villavidal, había unha pancarta grande que ponía ADSL xa. Ahora estamos falando da fibra. Pois ali me estaban pedindo ADSL. Entón, claro, que montar un mínimo negocio se non ten un ADSL. Entón, que se fai para fomentar que a xente vaya ao rural e que poda explotar esas fincas, sino que se abandone? Mira, vamos a ver, o proceso de descentralización, que é un dos motivos fundamentais do abandono do rural, non é un proceso único de Galicia. Se ves que non te contesto a pregunta, non mo digo, porque eu penso que xa vou contestando, non? Pero, é dicir, é un proceso que quizás en Galicia retrasouse máis que en outros sitios de Europa, pero se produce de forma moi acelerada. Se botas a vista para atrás a 30, 40 anos, o cambio que se produciu no rural galego é moi importante. Eu son, por parte de pai, dun concello que era bastante gandeiro e que igual había fai 25 anos 600 vacas e hoxe non hai prácticamente ninguna. Quero dicir que se produce esa desagralización de forma moi acusada. Iso é un motivo ou un dos motivos do abandono. Que penso eu que se ten que facer? Primeiro de todo, non creerse que temos que levar a xente obligada ao rural, porque entón é unha batalla perdida. Ter tamén claro que o mellor non somos capaces de dotar de todos os servicios a todos os núcleos de poboación do rural. E hai por aí xa un estudio nese sentido. Pero a min me dá a impresión de que o máis importante era conseguir que haxa a maior extensión posible de superficie do rural en produción outra vez, producindo actividade agrogandeira con rendibilidade. Eu penso, e nós pensamos tamén que se hai explotacións agrogandeiras con rendibilidade, o que vai facer é que moita xente quera volver a vivir no rural, pero non porque vai obligada, senón porque haxe esa rendibilidade. Non sei se te contestei. Sí, algo máis que antes, sí, pero antes digo, foi culpa miña porque non me expresei ben. Esta pregunta é unha pregunta por alá e creo que... Se me permites unha aclaración, digo che as dúas contestacións, porque que problema podemos ter? Porque tú imagínate un mozo que se quere incorporar a unha explotación gandeira e que necesita 25 hectáreas. Eu iríame coa familia mañá mismo a ese pueblo que disque de Celanova a ter vaca cachena de calidade que necesito 25 hectáreas. Onde encontramos unha finca de 25 hectáreas al ano? Entón, para eso, queremos utilizar o banco de terras
para mobilizar esas parcelas que están abandonadas e poderles dar ese mozo, por exemplo. A pregunta que vou facer agora tomo eu a palabra dun a mí mesmo, pero creo que lle vai gustar a quen quere facer a seguinte pregunta. Esta pregunta permítenos ir introducindo o tema da Lei de Fomento de Implantación de Servicios Empresariais, pero antes de sair de todo de Lei de Montes, sí quero facer unha pregunta específica por interese particular que hai no Instituto de Estudos Minerais por o tema do patrimonio dos montes. É unha cuestión que introduce como novidade precisamente nos montes a Lei de Implantación de Iniciativas Empresariais, ainda que é algo moi ligado ao sector forestal. Supoño que saberás, non sabes, explico aquí para os presentes, o IEM ten moito interese pola conservación do patrimonio dos montes, a protección do patrimonio dos montes. A Lei de Implantación das Iniciativas Empresariais facilita, entre outras cousas, a corta de eucaliptos, piñeiros e acacias, presentando agora só unha declaración responsable previa. Ata agora había que pedir un permiso, esperar que a Xunta te dé un permiso, e agora, con esta nova lei, ti presentas a declaración previa para estas especies, non para as frondosas autóctonas, para as frondosas autóctonas tens que seguir agardando por un permiso da Xunta para poder cortar, pero con estas outras, ti, en zonas nas que non haxa ningún tipo de cautela, se chama cautela por proximidade a un río, cautela arqueolóxica por proximidade a restos patrimoniais, ou de costas ou de estradas, ti podes cortar directamente eucaliptos, piñeiros e acacias. Esta medida preséntase como positiva para lutar contra a eucaliptización en moitos sitios, pero hai tamén o medo no sector da arqueoloxía, da protección do patrimonio, de que estas cortas sen control poden afectar o patrimonio, que alguén poida meterse a cortar eucaliptos en zonas onde non sabe que haxa un patrimonio protegido e afecta ese patrimonio. Como se combinan estes pros e contras desta nova medida? Eu, se me permites, primeiro, co tema da eucaliptización, que tampouco teño ningún problema. Vamos a ver, a loita contra a eucaliptización faise como ordenación forestal. Primeiro, Plan Forestal de Galicia, que fixa uns límites, e ten que fixar eses límites claros de plantación. Segundo, legislación que impida que o eucalipto se plante en cualquier lado. E tercero, diversidade de especies arbóreas. Eso, sin ninguna dúbida. E este partido que eu represento hoxe aquí é o que defende. Non defende para nada o monocultivo de ningún tipo de árbol. Escoite o que se escoite é o que está posto na legislación. A lei de plantación empresarial. Vamos a ver. Hai un problema. Sabedes que para aportar a xente da industria, pois, ata agora tiña que pedir unha autorización. Estábamos encontrando con supostos en que se podía tardar ata 14 meses en dar autorización si o sitio onde se iba a cortar tiña algún tipo de aceptación de patrimonio, podemos falar de calquer tipo de aceptación, ou de confederación hidrográfica. Se coincidían os dous, podía chegar a 14 meses. Que fai a lei? Fai un plantexamento diferente, no sentido de decir, vamos a ver, non é que se poida cortar libremente, é que nos sitios nos que non está afectado por organismos como pode ser patrimonio ou confederación hidrográfica ou tal, a autorización podría ser ao día seguinte. Entón, o que se pretende é quitar esa burocracia. Como se fai isto? Vai, ou está en proxección, está se facendo, ademais, eu penso que vai entrar este ano xa en funcionamento, vai haber unha plataforma informática que va a permitir, cando un madereiro quere facer unha corta, entre nesa aplicación informática e inmediatamente sepa que organismos teñen, no seu caso, que informar neste ámbito. Por exemplo, si a parcela está cerca dun ben protegido por patrimonio, xa non hai ninguna dúbida de que vai ter que pedir a autorización. Así lo indicará a aplicación informática. O que ven a dicir aquí é que naquelas parcelas que non estén aceptadas por todos estes organismos xenos, pois que se pode cortar simplemente unha declaración responsable. Porque en moitas ocasións estábamos encontrando de que ao final dase autorización, pero tardaba 14 meses. Iso, claro, eso, desde o punto de vista que falabas antes da seguridade jurídica, desincentiva moito o que a xente poida facer esa actividade. Pero por que se tarda 14 meses en dar os permisos? Eu non sei se ti tiveches algunha vez algunha cuestión con patrimonio, pero a veces tarda bastante en contestar, e a Confederación Hidrográfica tarda moitísimo en contestar. E que estás o goberno porque pensa que se tarda 14 meses en responder a un permiso de patrimonio para cortar o lado dunha man. Cal é o problema? Pois porque, vamos a ver, terá outros asuntos que resolver antes, digo eu, vamos, porque senón podría... Cantos arqueólogos hai para toda a provincia de Pontevedra con casi 2.000 unidades de montes? Non xo sei.
2 e os 2 de baixa todo o mes de decembro. Entón, un problema que tedes que arreglar desde o goberno. Pero o problema non é facer maneicamente todo iso, o problema é que non hai funcionarios. E dos 2 vais a xubilar que seguramente non se amortizará, vais a amortizar a praza. O sea, que non é cambiar a lei para que o madeireiro sea responsable, que son moi responsables os madeireiros, se estás aquí ao lado deles, senón non. Iso non é a solución, é dotar de persoal. Parece ter lógico que haxa 2 arqueólogos de Pontevedra. Vamos a ver, che digo eu, non serán demasiados. O que che quero decir é que si queres falamos de patrimonio dos arqueólogos, pero estaba dando a resposta á lei de implantación empresarial, que o que non vai facer é que poida cortar en cualquier lado destrozando todo. O que se trata é de facilitar o acceso ás fincas, e sobre todo naqueles casos nos que non estamos falando de temas arqueolóxicos, que non teñen que esperar tanto tempo, porque moitas veces o informe único que decía que non tiña nada que decir. Vale, pero aí, bueno, que todos non che parecerán moi patrón de Pontevedra, o Non me parecen moitos arqueólogos. O Consello de Viana ten 5. Digo que non me parecen moitos. E despois cada un da beira do Río Miño ten un. Non son, Melgaso, vale, o sea, figúrate. Na mesma superficie, Portugal igual ten 50. Pero bueno, sempre hai máis atrasado. Eu queria dicir que podes adotar unha ferramenta digital que medio está colocada xa no visor de mapaxunta.es para que un madeireiro mire se hai xacementos arqueolóxicos ou por lo que está afectado. Esta ferramenta está contemplada na Lei de Fomento de Actividades Empresariais na penúltima folla que di que hai unha información xeolocalizada de xacementos arqueolóxicos. Está ben esa ferramenta. Portugal isto leva 20 ou 30 anos aquí, vamos a poñer a dispor de técnicos, de arqueólogos, de madeireiros, agora no ano este ano, no ano 2018. Para poder dotar esa ferramenta hai que coller os miles de xacementos que hai nos 313 Consellos de Galicia e hai que ir a todos eles, tirar unha foto, facer unha ficha nova. E iso acaba de, seguramente saberán, acaba de sair isto, que saliu hai 3 ou 4 días, que hai 900.000 euros para xeolocalizar toda a Galicia. Ti farían 3 euros por xacemento. Claro, non, fagoche preguntas que están aquí, está anotado, fanse No, eu non conocía a orde do isto é unha aberración, o sea... Será un punto de partida, de todas formas. Bueno, vamos a ver o que ten dos problemas, que é insuficiente a dotación económica, que é insuficiente o prazo de 5 meses a correr, porque queredes que a lei esta de fomento de empresariais veña xa, e hai outro problema, dota económicamente para que se xeolocalicen as fichas que xa se coñece que hai. Na Serra da Roba, por exemplo, que está aquí o alcalde de Baiona, comprende Oia, comprende parte do Miño, Baiona, hai máis xacementos sin catalogar que catalogados. O madeireiro vai ter acceso ao que hai catalogado. O que non hai catalogado non é xacemento. Entendes? É que vou facer aquí unha precisión porque vi o prego de condicións precisamente desa incumplido tamén, só para 4.000, incumplido. O prego, efectivamente, son 1.100.000 euros con IVA incluído para catalogar uns 20.000 xacementos en toda Galicia. O prego, verdade, que di expresamente que para os 20.000 xacementos dos que xa hai constancia e calquera outro que se poida detectar nas inmediacións. Lógicamente, aí existe a dúbida de se con esas cantidades e eses prazos se pode facer ou non, pero efectivamente o prego contempla non só catalogar o que xa hai, senón os... Falamos ahora, falamos da dotación, pero foi unha pregunta, vamos a ver, se non está catalogado o sistema actual de autorización, en que impedía que un irresponsable so cargara cando facía... E hai catalogado. No, bueno, mira, pero che pregunto, en que perxudica os non catalogados a agilización das contas? Nada, porque... Home, que se na página web esa que vades a poñer agora un madeireiro non mira o non catalogado, pode pasar coa máquina por riba, porque non ten valor de lei. A ver, si... Non te estou entendendo a pregunta. No, si me permite, vamos a ver. Ahora mismo, si quites un xacimento sin catalogar, o madeireiro igual pide autorización, pero si non está catalogado, o patrimonio igual non ten que informar. Dalle autorización e corta. É dicir, si el non é responsable, desfai ese xacimento tamén. Bueno, entonces, quero dicir que nese ámbito, nos dos non catalogados, a lei non supone ningún perxudicio. Non perxudica eso. Está igual de mal antes da lei que despois da lei. Porque se non é responsable o que vai facer a conta, vai non destruir igual. Entonces,
Falemos dos que están catalogados. E falemos que si ti dis... que estás dicindo non me vale. Por que? Este instituto no que estás, o día 7 de decembro, acabamos de despedir o técnico da Xunta que vai facer a avaliación de afectación do patrimonio dos lumes nas neves. Ofrecemos gratuitamente con ele. Cando marchou, descubrimos un millón petrolífero que descoberto Galicia nos últimos 25 anos. Non está catalogado neste momento. Se non está catalogado, o madeirero pode pasar por riba. Entón, hai que... Ollese outro exemplo. O IER regalou o Consello das Neves 2 meses de traballo de catalogación gratuito, regalamos para contribuir a ese Consello afectado por lumes económicamente mal, que tal. Pasamos de 40 petrolíferos a 140. Ese seis está sin catalogar. E según esta disposición, Vichamenes, que hai aquí, non se van a catalogar, porque é exclusivamente o que hai. E máis, coa dotación económica que hai para o Consello das Neves, malamente se vai a facer as fichas novas. Mira, o problema das fichas novas é como chegas aos yacementos onde non ardeu, que están inaccesibles, que están as coordenadas mal, como chega? É imposible esta dotación económica. Ti figuras de 30.000 kilómetros cuadrados andados en 5 meses para xeolocalizar 20.000 yacementos. É materialmente imposible. Vai haber trampa de todas as maneiras, porque se non se vai facer. Eu che digo, vamos a ver, un comentario previo, que dentro da desgracia formos entender, bueno, por lo menos non aparecen esos petrolíferos, se non nos encontraríamos. É mellor que non ardera, se é tasado. Sin ninguna dúbida. Pero eu che digo que en cuanto aos non catalogados, o problema non é a autorización ou a declaración responsable, o problema é que se ven que non se destrúa. En cuanto á aplicación informática, che digo, vamos a ver, non teño conocimiento do custe que ten geolocalizar cada un deles, pero se é insuficiente, seguro se vai contar máis. Vamos a ver, porque non podemos... Eu digoche o meu plantexamento, a miña opinión, e é a opinión pensando na xente que está tamén no goberno. O sea, non hai unha vontade de destrozar todos os yacementos. Eu teño clarísimo disso. Bueno, pues eu che digo que non hai vontade de destrozar. Non te digo que debería, eu teño clarísimo, pero esta ferramenta económica non vale. Pero eu que che digo, vamos a ver, estamos traballando nun ámbito totalmente novedoso, esta ferramenta informática non só afecta patrimonio, senón que afecta moitos máis organismos, tenemos que poñer en marcha e se ten algunha cousa que non funcione ben, vos sodes os primeiros que tens que avisar tamén. E temos que entre todos conseguir proteger o noso patrimonio. Non me cabe ninguna dúbida. Como dicía esta pregunta, permitíanos ir pasando da lei de montes á lei de implantación das iniciativas empresariais, porque esta é unha das cuestións que modifica esta lei. Unha das críticas que se fai de outros partidos, en algúns momentos, a lei de implantación das iniciativas empresariais no territorio, en que liberaliza, elimina controis. O Partido Popular o que dice que elimina trabas. Ata que punto se eliminan controis e ata que punto o que se eliminan son trabas? Vale. Algún dos que estades aquí tedes unha actividade empresarial, por exemplo, relacionada co tema vitivinícola ou con cualquiera... O sea, algún de vostedes ten algunha actividade económica que, por exemplo, teñan que informar 4 organismos diferentes? Algún tuvo que pedir algunha vez unha licencia de actividade, eu que sei, por poñer un exemplo, nunha bodega que hai que informar 4 organismos diferentes, que pode tardar 8, 10, 12 meses. Vamos a ver, unha dos grandes problemas, se me deixas simplemente por facer o plantexamento, un dos grandes problemas que ten este país en xeral, cando falo de España, é precisamente a dificultad en moitas ocasións burocrática. Aquí o que se trata é de facer unha lei que é novidosa, ese ámbito que é de simplificar trámites, de reducir burocracia, pero non buscando con eso eliminar garantías. Che diría que moitas veces, si mismo nunha licencia de obras, ti tes que pedir, imagínate, si tes que pedir permiso, si tes que pedir un informe sectorial, podémoslo saber aquí, tes que remitir o informe sectorial a un organismo, cando volve de volta ten que ir a outro organismo, tal, se trata de simplificar todos os trámites e acortar plazos. E non nos olvidamos unha cousa. Aí, non sei a cuánto está de aquí en Portugal, pero en nada, aí na fronteira, temos un país que nesto está sendo super ágil, que non está buscando destrozar o seu territorio, está buscando facilitar a implantación empresarial. Voume poner con unha pregunta antes de darte así, porque está relacionada con isto, de unha pregunta que me fixen a todos os que pasaron por aquí, dun xeito ou do outro. A lei elimina trabas burocráticas. Antes había outra normativa, supostamente máis exigente, con máis trabas para uns, máis garantista para outro, chámese como se chama. Con esa lei
máis estricta, digamos, xa se fixeron en Galicia actuacións de todo tipo que agora vemos como aberracións. Ou non aberracións, actuacións que a Xustiza determinou como ilegais. Un exemplo, coa normativa anterior, o Plan Xeral de Urbanismo de Vigo, en 2008, o bipartito decidiu que non tiña por que someterse a variación ambiental integral, estricta, senón que podía facerse de xeito máis lixeiro, digamos. Aí ano pico, o Tribunal Supremo dixo que eso é ilegal. Mentres estivo en vigor un plan de urbanismo que hoxe é ilegal, pero chegou a estar en vigor. E había unha normativa que supostamente era máis estricta. A pregunta, por riba de todo isto, o importante é a norma ou que se faga cumprir a norma? Se con normas anteriormente máis estrictas se fixeron aberración sobre o territorio, non, a cuestión non é cumprir a norma, sexa de antes ou a de agora, que certeza temos de que a nova norma se vai cumprir adecuadamente. Vamos a ver, o plantexamento non é ser fundamentalmente, máis estricto menos estricto. O plantexamento é, tratando de ser igual de estricto, acortar os plazos de tramitación que evidentemente son excesivos. E ir hacia un sistema que o mellor exemplo no tema das cortas é un sistema de ventanilla única, é dicir, que si o administrado necesita informes de varios organismos ou de varios ámbitos, que eso se faga a través dun único canal. Pero non por eso ten que ser unha relaxación nos controis e no rigor que é necesario contra. O que quería comentar é que é evidente que todos eses informes que se piden, cando se piden é porque eran necesarios ou se consideraban necesarios, e se hai un problema de que se tarda 14 meses en que informe Augas de Galicia ou que informe Patrimonio, habrá que preguntarse por que se tardan eses 14 meses. Aquí comentábase, e é unha evidencia, os que estamos restos sabemos, que é problema de falta de personal, problema de falta de efectivos. O que non pode ser que unha empresa que necesita un permiso para restaurar un edificio nun casco vello, o informe de Patrimonio lle tarde 8 meses, 9 meses, porque non hai ninguna empresa que aguante iso. Por que ese informe non vai adiante? Porque se só vai dos arqueólogos en Pontevedra para facer este traballo de patrimonio nos montes, para facer os informes de patrimonio nos cascos vellos, etcétera, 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 pois a administración onde teria que intervir é aí, dotar de máis medios naqueles lugares onde é necesario. Para facer unha corta, a Augas de Galicia, aquí ao lado, en Malvas, tardou un ano en darle ao madeireiro permiso, que xa tuvo que pagar por adiantado a madeira que lle iba a cortar a Comunidade de Montes. Iso é a ruína total para o madeireiro, vale? Pero o que sí está claro é que o permiso se é necesario e hai que dalo e hai que informar, hai que mirar que os que informen sexan máis áxiles. O da Lei de Iniciativas Empresariais, a mí me parece moi ben que todos eses procedementos, todos eses informes se podan sintetizar e se podan facer máis áxiles, pero sin prejuicio de que se perdan as garantías que ata agora había, que dá a impresión de que agora esas garantías van quedar un pouco mediatizadas ou non son tales. Seguro, digo che moito de unha lei, non? Nos que estén catalogados, e como ben apuntado antes os teus compañeros, estén subidos nesa plataforma, non se vai poder portar sin informe antes. No, pero mira, a realidade está por riba de toda a lei, acabo de decir agora aí. A lei está, pero se non se cumple ou se se fai mal, na provincia de Lugo, este ano, levase destrozado máis de 12 mámoas por cortas de eucaliptos. Mámoas catalogadas. Por qué? Se vamos a mirar unha por unha, xa vemos por qué. Porque os informes non chegan, os madeireiros actúan antes de tempo, e de nada vale, aquí non queremos que multen o madeireiro, nin que multen a ninguén. O que non queremos é chegar a ter que multar a ninguén. Hai que ser, a administración ten que ser un pouco máis áxil. Se me permite, vamos a ver, un madeireiro que rompe unha mama porque non pode esperar a que tal, terá que ser multado e terá que pero non arreglamos o problema da destrucción do patrimonio. Por eso, pero penso, vamos a ver, pero aí non é unha cuestión da administración, é unha cuestión dun irresponsable que fai eso tamén, Bueno, irresponsable, vamos a ver, si tú fueras
foras o madeireiro e pagaras 30 millóns de pesetas... Se me faz a pregunta a mí personalmente, seguro que non rompería a mão. A ver, vamos a ver, o madeireiro seguro que non a rompeu intencionadamente, porque non sabía que estaba ali. Pero urxíalle para a subsistencia da súa empresa facer o traballo, que é o caso que se estou contando eu aquí arriba. Estuvo un ano para cortar unha madeira que pagara 30 millóns de pesetas e non chegaba ao permiso. Pero eso precisamente é o que soluciona a lei. Debería solucionarlo, pero mentre non haxe máis funcionario non vai solucionar. Vamos a ver, entre outras cousas, estará eliminando moitos expedientes que antes tiñan que ser informados. Os que estén fora dos ámbitos. Pois se os elimina eu non estou moi... Os que estén fora dos ámbitos de protección, é dicir, os que estén fora do ámbito que ten que estar protegido unha vez que este catalogado, non sei as distancias, que non son un experto nesa materia. Pois a 200 metros non se pode facer corta, ou necesitas autorización. Pois eso vai seguir sendo. Pero mellor antes, dixéramos, se non había esa geolocalización, mellor entraban informes en patrimonio que non tiñan que ser informados por patrimonio, porque estaban fora deses metros. Ese informe xa non é, Por eso, pero a plataforma informática vai permitir verlo con moita máis tarde. Nos catalogados, non che digo nada, non son catalogados. Xosé, estamos totalmente de acordo que a plataforma vai mellorar moito a xestión e todo iso. E é necesario que funcione xa tiña que estar funcionando onde vai. Pero hai que facela ben e hai que facela con medios. De todas formas, estaredes de acordo comigo que a demanda de que haxa máis arqueólogos en Pontevedra estere do ámbito medio rural. Pero si a pregunta é se son suficientes, eu entendo que non. Además, te vou dicir outra cosa. Nas provincias de Ourense, de Lugo e de Coruña, pois aí hai dificultades cando ten que estar por un medio informando. Ourense hai arqueólogo. Ourense hai un. Nada, eu quería decir, o que estou escuitando desta última parte ponme moi triste po futuro deste país. O que significa é a ignorancia absoluta da Xunta de Galicia e a falta de valoración de un patrimonio maravilloso que temos, que é este patrimonio arqueolóxico, e que non se ten en conta por nada, porque dous arqueólogos ou vindos que fagan falta, se realmente se tivese o pensamento, a ideoloxía, de que iso é un valor engadido para o futuro, e que se podía dar máis riqueza cos puñeteros eucaliptos, pois o mellor había máis arqueólogos e as leyes protegerían máis, etc. De verdad, parece moi triste para o futuro deste país, porque está destruindo que se isto cae en Francia ou en outro país, muchacho, habería carreteras asfaltadas de mamo en mamo ou de petroglifo en petroglifo. Nada máis. Eu digo xa así, enfadada. Entón, transmite a Xunta que temos un patrimonio que desgraciadamente ninguén o considera, nada máis que 4 voluntarios, como esa xente que fala aí, que traballan como negros, puro altruismo, puro voluntarismo, puro amor á terra, que non teñen, non sei se os políticos, ou os que mandan, os que gobernan, os que gestionan os cartos, ao fin e ao cabo son nosos tamén. Espero que non fora eu que che enfadara. Ai, de verdade que se me enfada. Bueno, a ver, si concretamos este tema, eu xa che digo, si me preguntas se dous arqueólogos suficientes, se digo eu, polo que vos falades, ademais, e pola miña consideración, que non. Eu, o que digo que a lei de implantación empresarial non é unha lei que se vai a cargar ese patrimonio, ao contrario, non está para nada buscando esa finalidade, o que busca precisamente é agilizar os traballos en ámbitos que non teñan que ver con ese patrimonio. Nese patrimonio vai seguir sendo ou vai estar protegido. ¿Hay alguna pregunta? Hola, buenas tardes. Soy una vecina de Gondomar y, por supuesto, estoy muy preocupada por los montes, por los incendios, por los eucaliptos, por el patrimonio. Pero he venido aquí, aparte de escuchar a una persona además que está en este momento en el gobierno y tiene que defender pues el cargo que en este momento le ocupa, pero para hacer una sugerencia personal, porque de millones no entiendo en absoluto, pero sí tengo angustia, rabia todos los días en la prensa que leo detenidamente los gastos a página entera de gastos en protegernos do lume, os anuncios da televisión, me parece, non sei de cuartos. Me dirá, pero iso a mellor non é nada, pero me consta que é moito diñeiro que se despilfarra en unha publicidade
que servirá para que otras empresas se beneficien y nos esté faltando buena administración, buena gestión y buenos medios efectivos de loita contra o lume. Eso necesitaba expresarlo hoy y quería comentar. Que a lo mejor le sirve de algo ese pensamiento de una ciudadana más que me pongo... ¿Me entendió? Lo mismo que dice usted con esas palabras lo dijo hace año y medio el consejero de Contas. Lo mismo, con otras palabras, más técnicas, pero dijo eso mismo, que estábamos gastando demasiado en extinción de incendios y hay que cambiar el modelo forestal. Eu penso que ela falaba de publicidade sobre extinción de incendios. A publicidade que chamas que número non se nota. O sea, publicidade en papel. O sea, ahora eu penso, a ver, si que... Vamos, que sin entender respeto totalmente a súa opinión, pero unha das medidas que están propoñendo todos os expertos, todos, é que temos que dar máis formación, que temos que dar máis coñecemento na loita contra os incendios, non? Entonces, nesa liña, non sei se viron a semana pasada, fixose unha publicidade a luz de AESA, que é a das distancias, porque o que pretendemos é facer chegar a poboación, mellor eu non son capaz de trasladar con suficiente claridade, e o mellor é equivocado pensar que a través dos medios de comunicación se pode facer ese traslado, pero o que pretendemos é trasladar a poboación, a concienciación de que a loita contra os incendios pasa tamén pola limpieza desas zonas. Por eso se pon nos periódicos. Concretamente esa la vi el otro día y me pareció bastante interesante, el papel satinado sobraba, ¿no? Pero Que sí, non a vi, no, pues sí, y está bastante bien. Pero un día no sé esa información, pero ya le digo, yo no sé calcular, pero me pega que mucho dinero se despilfarra, ¿eh? Una pregunta por aquí, Bruno. Sí. Bueno, acabo de escoitarte que a lei de iniciativas empresariais non está diseñada para destruir o patrimonio. Lástima fora. O que está diseñado é para non defendelo suficientemente. Cando sai a convocatoria da catalogación ou geolocalización dos xacementos catalogados, sai cun plazo, sai cun presuposto, se falou aquí, insuficiente, e a Dirección Xeral de Patrimonio terá que ser consciente desa realidade. Acaba de decir que a contratación de novos arqueólogos excede a patrimonio. Non chamamos a patrimonio para que me viñera a contar, non chamamos ao Partido Popular, que é o que sustenta o goberno. E ti ves representando o Partido Popular independientemente de que pertences ou traballes na Comisión de Patrimonio. En todo caso, a Comisión de Patrimonio terá que facerse eco de que necesita persoal e medios, como dixo o compañeiro, e terá que trasladar ao que proceda dentro do propio Partido Popular e dentro do propio goberno para que se dote suficientemente se realmente se quere defender o patrimonio e non que quede en papel. Porque o papel sabemos a función que ten, que é aguantar o que se escriba nele, se cumpra ou non se cumpra. Eso estamos acostumbrados. Entón, nós o que queremos é defender o patrimonio. E queremos que a Xunta se xa consciente, patrimonio, facenda, a quien corresponda, que se necesita personal. Non sirve de nada ninguna lei se non vai acompañada dunha lei de presuposto, dun orzamento suficiente. Entón, eu que digo é que terá que haber a reflexión de que é necesario medios e é necesario medios persoal. Vamos a ver, se me permites unha precisión, non é a Comisión de Patrimonio, non ten nada que ver con patrimonio, é a Comisión Forestal, vamos. Eu son portavoz no medio rural, pero chego a aclarar. Eu, ademais, de político, son cidadano. Eu son... A ver, se non faz igual, claro, xa o sei. Bueno, pues, se me deixo que se conteste iso, porque eu defendo tamén o noso patrimonio. Despois, estou nunha charla, vamos falar desto, pero estou nun sitio no que se fai unha defensa moi importante do patrimonio. Por lo tanto, vouche contestar, a vosa opinión é cualificada nese ámbito, é dicir, se unha persona deste instituto está dicendo que o que se recolle nese órgano non é suficiente, eu, inda que non o estuvera verbalizando, dicho que o lunes, sin falta, de logo falarei na miña consellería coa xente que corresponda para trasladar esta opinión. Porque eu non vou vir aquí a estar escoitando eso e decir que sobran os cartos.
Si el di que os 900.000, que eran 900.000 euros hechos, non? Que non cheguen para empezar, é unha opinión fundamentada para poder trasladar. Temos que ir rematando xa, pero vamos a ir con unha pregunta. Bueno, por lo menos sobre este tema para mí sería a derradeira deste tema, non? E o mellor era unha... máis ben é unha hipótesis, o mellor non practicable, pero bueno, a voto por encima. Se os concellos están pegados ao terreo e teñen o seu patrimonio catalogado, sería complicado que foran dalgún sitio dos concellos os garantes administrativos que están pegados ao territorio vigilaran as autorizacións para esas cosas? Por agilidade e por estar asentados no lugar donde se producen eses tratamentos. Eu non penso que se os estás vendo, non escapo a ninguna pregunta. Dicho, digo que quizás fora un tema máis para estudiar máis fora do ámbito local. Eu o que vos digo aquí, como proposta respecto deste tema, vexo que ten moita preocupación, por que non facedes vos un escrito con estas preocupacións que eu asumo con compromiso de novo facelo chegar a Consellería de Medio Rural, a Consellería de Industria, que son as dúas que están afectadas por este tema. É dicir, este é un problema evidente, o que non vamos facer é poñer en marcha unha lei que trata de agilizar algo e que por diante o que vai facer é cargarse patrimonio que, inda que este catalogado, non aparecerá nesa aplicación, porque non hai cartos para catalogarlo todo. Si é certo que vos decides, que eu non o dubido. Entón, si facemos un traballo de facer chegar esa información, eu me comprometo con vos a ser canal de facer chegar esa información. Se fala coa Consellería de Industria, que está diseñando a plataforma, e coa Consellería de Medio Rural no ámbito da súa competencia. Coa de cultura, con o mano. E coa, por suposto, que agora xa estas horas está escrito perdonado, pero eu movería con patrimonio, con cultura, e vamos, estamos aquí dous parlamentarios de Manches que está aquí que de Tui, podemos coller o compromiso de facerlo chegar. Mira, con respecto a acaba de decir Jesús, o noso compañero, na última lei de patrimonio de 2016, como saben que hai poucos arqueólogos, din que a habilitación dos concellos nas tarefas de control preventivo, iso dio na cuarta folla, pero ti miras a unha lei sin un feixe de dinheiro ao lado, a que non? Non, pero entón isto é de ser de papel mollado, lavando todo. Aquí é estupenda esta nova lei, pero para non se vai cumprir. Acaba de marchar o alcalde de Baiona, ten arqueólogo, o Consello de Baiona, ten arqueólogo a Mancomunidade de Valmiñón, ten arqueólogo Oia, non existe. No mes de decembro, Xulio Carvalho estuvo de baixa por cataratas. Víctor Barbeito estuvo, rematou o prazo, foise para casa. E Víctor Barrio por o menisco. E non había arqueólogo na provincia de Pontevedra. Ti como empresario do Dillis, tuveras que ampliar unha finca, tuveras que tipo dentro, esperarías meses para poder perder un ano, un millón de colleita ou o que fora. Non, iso é algo que saben, que deberes, que sabedes no goberno, pero que non solucionades. Ademais, o que me extraña na maneira que falaches é que estás falando como se levaras un ano no goberno. Pero levaras moitos anos no goberno, temos que facer tempo, non levaras moito tempo gobernando, entendes? Porque votaches desabaixo, se votaches iso non, as USFOR, as unidades de gestión forestal que funcionaban, e agora implantadas as OFOR que ti dixeste que non funcionan. Cal é a explicación técnica xurídica disso? Roubaba a terra propietaria. Primeiro, como ti has dicho o carácter responsable vitivinícola, eu podo dicir que teño fincas paradas con máis dun ano por cousas como esas, porque eu o que non vou facer é destrozar algo que está no medio, por apurar a... É compatible con eso. Bueno, pero te digo porque estou esperando entre outras cousas o informe de patrimonio, porque hai un orden por ali. Pero este homem de Ourense, si me deixas contestar, segundo, e te digo con toda, vamos a ver, o discurso de que levamos toda a vida, eu fai pouco estou metido en política, pero con ese discurso tampouco vamos a facer nada, vamos a ver, asumamos que hai cousas mal, e nos asumimos, esta comisión está asumindo que hai cousas que están mal, tratemos de cambiarlas, que non se fixo antes, bueno, estamos sempre así, alguna vez teremos que traballar para cambiarlas. E despois, eu tamén che quero decir que, a ver, dentro dese discurso, que eu che respeto, home, alguna cousa se fai ben. Non, non dixen que fixeras todas mal. Digo que alguna cousa se fai. Pero non o dixen, pero eu estou se collendo para falar das cousas e das obras.
eu contesto tamén, vamos a ver. Eu estou a favor, fíxate o que vou a decir, estou a favor de cualquier fórmula que fomente a agrupación de propietarios forestais. Chamalle USFOR ou SOFOR. E agora vamos a... Esas palabras son bonitas. Se podo eu tamén argumentar o argumento de falar. Mira, e agora vamos a falar as USFOR. As USFOR eran tremendamente intervencionistas. Eu conozco ben o tema das USFOR, porque as leín cando foi naquele momento e porque pensaba xa naquele momento, no ano 2008, que se tiña que facer algo para agrupar a propiedade. A mí pareceume boa idea o Banco de Terra no seu momento, pero tamén me parecía moi intervencionista. O dereito de tanteo e retrato que tiña o Banco de Terra non o consideraban e, de feito, dificultaban moitísimo o seu funcionamento. E as USFOR, vamos a ver, as USFOR obligaban a ter un funcionario no medio dos propietarios forestais. Eso facía que moita xente non estuviera disposta a meterse. E, ademais, tiña moita parte burocrática na Constitución. As SOFOR son, si queres, estamos a falar de diferentes fórmulas de agrupación de propiedades forestais. As SOFOR son máis, si queres, máis mercantís, porque é unha sociedade limitada, non? Poden ter tamén as súas dificultades. Pero que eu non son aquí, non veño aquí a decirche que fago autodefensa as SOFOR e para mí son un demonio susto. A min váleme calquera que arregle o problema, que é que se agrupen os propietarios. E non temos que mirar cal é o carné de quen creou a figura. Se as SOFOR son boas, que para mí estou che dando unha razón objetiva de por que non eran, porque estaba un funcionario público no medio, e eu se me vou agrupar con o meu vecino para traballar no meu monte, non necesito un funcionario no medio. E ti ao mellor podesme decir, nin eu necesito facer unha sociedade con o meu vecino. Bueno, pois busquemos outras alternativas, que é o que se está facendo na comisión. Traballando neso. Vale, pero a ver, as SOFOR son malas, as SOFOR son malas tamén. Non, eu non che dixo. Non hai outra maneira de agrupar propietarios para poñer os terreos do rural en produción e fixar a poboación á terra. Che digo que a mí me vale calquer solución, chames USFOR, SOFOR, sempre cando consiga esa finalidade. E hai máis posibilidades. E se ti tes alguna proposta ao respecto, tamén a podemos considerar. Non, eu son feirante malo, ademais. Pero por que non facedes a proposta e levarles a cabo que vas gobernando ahora 9 anos de maneira continuada? O mellor non é culpa tua, que te dedicaste a outras cousas. Non, eu dedicome a isto. A gandería, pero por que non o facedes? Non lle reclamos ao presidente que hai que facer unha agrupación de propietarios. É que eu penso que che contestei no sentido de que estamos ahora mesmo coa Comisión precisamente recollendo esas posibilidades. Algúnas salirán. Contestei antes tamén que a través do Banco de Terras o que se trata é de poñer en común esa terra tamén. Temos que ir rematando xa co faladoiro. Temos que ter, eu polo menos te digo que estou en política metido precisamente con a solución, temos que ter a ilusión por tratar de facer ben as cousas e tratar de cambiar. Se alguna está mal, tratar de cambiarla para que vaya ben. A lei de implantación empresarial fíxose con esa finalidade. Pode ter os seus defectos e a mí preocupa especialmente a vosa preocupación tamén. Fagámoslo chegar ao goberno. Volvo a repetir, temos aquí a posibilidade de facer o canal seguro, porque eu en unha semana estou cos dous conselleiros. Non teño máis que transmitir esta preocupación. Relacionado con esta pedida agora dos conselleiros, remato como nosotros faladoiros reservándome a pregunta final, que neste caso van ser dúas preguntas moi breves para rematar. Estas por dos conselleiros. Unha das cousas que se desta lei de implantación empresarial é que dá moito peso á Consellería de Industria. Significa isto que o seu titular, Francisco Conde, é a aposta como sucesor de Alberto Núñez Feijóo? Contesto que non é unha pregunta que teña que ver con o meu ámbito medio rural. Ben, e segunda pregunta para que me contestes similar. Igual que te preguntei a todos os que pasaron por estes faladoiros nos anteriores, que titular xornalístico te porías a este faladoiro? Duro. Hombre, agora me pides. Temporal das Azores, non? Non. Que titular que isto podría este faladoiro? Pois casi que me deixa sin palabra aquí. Diche que experiencia moi interesante. Vale, queda un punto intermedio, como vedes, entre o titular kilométrico de Luis Villares da semana pasada e a negativa absoluta por un titular de Ana Pontón no primeiro faladoiro. Moitísimas grazas a todos os presentes. Gracias.